que nos mova, porque se decimos quero aforrar un pouquiño máis, pero realmente aforrar 5 euros en todo o ano, pois é como, a ver, 5 euros non nos motiva nada. Esos serían os obxectivos. Bueno, bonitas siglas, e parece que é un plan bastante efectivo. Xa temos os nosos obxectivos marcados, Lucía, e agora chega o momento de ver como imos derivando os nosos ingresos para cada recunchiño. Por exemplo, poñemos un exemplo dunha vivenda media na que ingresen o mes 2.000 euros netos. Vale, pois arranca, a ver. A idea sería facer isto, ímolo facer dun mes, pero sería para todo o ano. Para que teñas unha idea, porque hai meses que che chegan os seguros, hai outros que che chegan o IVA. Non todos son... Facemos a media anual, non? Efectivamente, se faz unha media, e un dos trucos é facer o pasado que fixaches no 2025 para que che vaya un pouquinho así. Vexo o billete, pero vexo tamén estas boliñas que non sei moi ben que xogan aquí. Pois convertimos as bolas en billetes. Moi ben. Entonces así o vemos visualmente. Fai todo, fai máis e fai de todo. Sí, cada bola... 50 euros. Vale, 50 euriños, ok. Entonces, aquí entraron 2.000 euros na vivenda, vale? E o primeiro que temos que facer, se recordades, era que temos que facer primeiro... Apartar para o que son gastos imprescindibles. Imprescindible, comer. Primeiro o aforro. Primeiro hai que aforrar. Primeiro o aforro. Mira, xa empezábamos mal. Porque se gastamos... Eu xa está arruinado. Non empecé, xa me arruinei. Se gastamos antes e aforramos o que nos queda, moitas veces non nos queda. Non nos saen as contas. Vale, veña, pois aforro. Se demos 2.000 euros, canto destinamos a aforrar cada mes? Vamos a aforrar, facemos a regla 50-30-20. Entón vamos a aforrar 400 euros. Veña, 50-50, que nos doia. Aí van. 200... 300... Como se vai o diñeiro, 400. A ver se o da gasolinera cando lle pague con estas bolas. Vou dicir, énchamo. Logo despois, as necesidades básicas. 400 euriños están aí para aforrar e chega o momento de cubrir efectivamente pois esas cousas imprescindibles, non? Esos son o 50%. O 50%, neste caso, 1.000 euros serían. Vivenda, alimentación, suministros... Sí, están as contas. Estamos facendo unha regra xenérica. Sabemos que non funciona así en todas as casas, pero é unha forma de ver. Bueno, para cada un ten que ver a súa... Nestes 1.000 euros entrarían tamén, por exemplo, a media dos seguros e todo eso, entendo, non? Non lle chores, dalle aí, 50-50, 1.000 eurazos como 1.000 soles, a ver como van. Sí, 100, 200... Eses son, os básicos creo que son estes, pero da igual. Él está cambiando de caixa, agora miramos. 700... 800... Ui! 900... E mira, maxia financiera... Aí está. Cambiamos de lado. Vale, xa temos apartadiño o montante que imos a forrar. Xa temos ingresado o que imos precisar para ter todas as nosas necesidades básicas cubertas. E aínda quedan pelotinas na... E isto, festa! ¡Vamos! No. Perdón. Bueno, recollemos cables. Seré para o ocio. Se che queda, pois podelo disfrutar como ti quedas. Canto teríamos aí? Botamos contas... 600 euriños, non? 600 euros para esa parte. Claro, estamos falando de ti sempre plantexas tratar de aforrar algo, pero claro, hai realidades e me dá a sensación un pouco de que a xente que non pode aforrar é como xa te deixas ir e xa hai un descontrol total. Claro, é como eu non debo forrado 200 euros, 400, xa nada. Xa non controlo gastos. O máis importante é o hábito. Podes aforrar 10 euros, 10, empezamos con 10, po seguinte 50 e imos sumando. O máis importante é facelo mes a mes, é o hábito. Ter ese hábito sempre. Se ti recomendas que por moi pouquiño que sexa, ainda que sea as voltas do café da mañá, se iso que aforras, que o aforras, que nunca nos deixemos levar, porque supoño que é cando veñen os sustos e o descontrol, quero entender. Exactamente. O aforro está clarísimo, aforrar para o que poida vir, as necesidades básicas, explicábamos antes, Lucía, que se tratan pois de vivenda, suministros, alimentación, o básico para vivir tranquilamente, ter as nosas necesidades atendidas, e